Cuando quieres, Pachi. Vale. Bueno, pola nosa banda, pois tamén un pouco máis que engadir. Simplemente, sobre todo, nós o que vemos é que en Europa, estamos falando un pouco tamén da situación na que estamos, apreciamos que existen eses cidadáns de primeira e cidadáns de segunda categoría. Eses cidadáns de segunda categoría pois, son as persoas inmigrantes que non teñen recoñecidos todos os dereitos como plenos cidadáns. O que hai que loitar é por ese recoñecemento. Todo o tema das fronteiras, os CIEs, todas esas sistemas coercitivos que o único que fan é poner vallas ao campo, deberían ser eliminados. Deberíamos ter unha Europa máis inclusiva, unha sociedade moito máis inclusiva ante unha serie de persoas que, igual que os nosos xóvenes, os nosos antepasados tamén pois, foron migrantes, moitas persoas veñen aquí pois, tamén a aportar o mellor de si mesmas, non? Entón, o que nos atopamos é, sobre todo, que non a nosa sociedade, todos os sistemas moitas veces públicos pois non permiten esa plena integración destas persoas, e simplemente pois, loitar pois, porque sexan recoñecidos como uns cidadáns máis de pleno dereito, todos os seus dereitos, deberes, pois, sexan como a de calquera outro galego ou español, sen máis.